E eu os primeiros zapatos que puxen eran de miña nada do botón ao lado. Tiña 18 anos. E mira que vida era aquela. Non ves que non había un patacón na casa, nin había unha roupa, non había nada, muller. No tempo da guerra non había un comercio en Noia. Nin había platos, nin había... En la plaza de mi pueblo dijo el jornalero al amo. Os grandes episodios bélicos que marcaron con sangue o século XX determinaron que un material ata entón apenas valorado, o wolfram, cobrase repentina importancia como complemento perfecto para reforzar o aceiro empregado na fabricación de armas. Nuns tempos de pan de broa, as explotacións mineiras do noroeste español viviron un esplendor marcado pola importancia do ouro negro. O wolfram, derretido mesclado co aceiro e co ferro, todo iso, pois dalle unha duración especial porque senón romperían os cañóns e as ametralladoras. Entón os alemáns dixeronlle ao goberno español: ou retira os ingleses de aí, ou senón vamos bombardear esa industria. Porque era unha industria que os estaba a machacar, non? A partir dese intre, xa nacionalizada e tras un breve lapso, a mina retomará a súa actividade. Pese a suposta neutralidade da España franquista, a explotación fornecerá de wolfram ás grandes potencias europeas ao longo das grandes guerras. Desde la Cámara Minera hemos pensado que no solamente hay que preocuparse de la minería actual, sino también de la minería del pasado, para que la sociedad comprenda la aportación que se ha hecho desde la minería, para que nosotros también podamos aprender cada vez a hacer las cosas mejor en lo que es materia de explotación de los recursos mineros, y por ahí vino la elección de San Finso. O pasado 25 de maio de 2006 asinouse un convenio de colaboración entre o titular da explotación mineira, Gabriel Pérez, e o Concello de Lousame. Con ese convenio, o que se pretende é poñer a disposición do Concello e de outras administracións todas aquelas instalacións que polo seu interese patrimonial merezca a pena recuperar. Nos anos da Segunda Guerra Mundial, a mina chegou a contar con 1000 traballadores. A semade, a venda do wolfram no mercado negro, no extraperlo, favoreceu unha nova forma de traballo ao marxe da lei, o que motivou a chegada de centos de persoas á bisbarra, que ocultas da Garda Civil buscaban os anacos de wolfram, as denominadas pintas, nos montes do concello. Nunca viste esas películas americanas cando aqueles van ao ouro alá po... Pois isto parecía isto. Ibas á mina, unha pouca terra que non sacaras máis con un quilo, xa eran 20 pesos. Escapar cos sacos ao lombo, ou se encontramos unha pedra así grande cunha pinta, ao mellor non tiña máis con a pinta nun lado. Metíamela nun saco e había que marchar con ela ao lombo, porque non podíamos romper, que non nos daba tempo. Para levar a cabo este importante proxecto é necesaria a implicación e a colaboración de distintas administracións autonómicas, entre elas a Consellería de Industria, que xa participou xunto co Concello nesta primeira fase, a Consellería de Cultura, a de Vivenda, a incorporación ao plan de dinamización turística, aportación de fondos europeos PRODER, intervención de escolas obradoiro, de rehabilitación, de tal xeito que faga posible que un proxecto que ten un montante global de en torno a 1,5 millón de euros, 250 millóns das antigas pesetas, sexa visible, este totalmente rematado nun período de 3 ou 4 anos. Achegar o pasado ao presente, facer da historia algo vivo, lograr que a memoria sexa parte do futuro, é unha débeda adquirida. Sobre todo, tratar de poder transmitir á xente que non viveu nesa época o esplendor que supuseron as minas. Había moita fame, compráronse camas, fixeronse casas, trouxose roupa para as camas que non había, insetecida para matar as pulgas, que non... Era un viveiro. Dixen os meus fillos que andan a mina cerrou. Miña nai non hai que na quite dali, porque ten os pés untados de aceite naquela mina. Non hai que na quite, como non hai que me quite. Non. Trátase dun proxecto de vital importancia para o noso Concello. Eu diría incluso que o proxecto máis importante que temos neste momento. Suporía a posta en valor de un entorno singular e recuperar a trascendencia que tuvo Lousame no século XIX e no século XX como actividade industrial a través das minas de San Fins
e trasladalo ao século XXI mediante un proxecto turístico que faga que o Concello de Lousame e as minas de San Fins se convirtan nun referente a nivel comarcal, autonómico e incluso estatal. En la plaza de mi pueblo dijo el